Sinto Sí, moito. sí. Sí. Ana, non sei se necesitarei a túa, porque isto... Ou non sei se tú eres máis hábil con isto. Non, é que é unha cousa moi importante para gravar. Destapar o visor. Así. Sí, Suele perfecto. pasar. Sí, sí. Así vai ben ou Eu creo que así está ben. precisades algo máis? Non, así está ben. Vale, pois veña. Cando queiras, Carlos? Falo galego por varias razóns. A primeira e fundamental é que é a lingua do meu país e a lingua que falan a maioría dos meus amigos e amigas. E supoño que un deber cívico e social elemental é falar a súa lingua. A segunda razón é que desde novo me explicaron que o galego era a lingua dos deserdados, que era unha lingua noxenta, que non merecía ser falada e que non permitía empregar argumentos complexos. Creo que a realidade é precisamente a contraria. Temos que falar esa lingua porque a lingua dos deserdados non está de máis que lembre o verso tantas veces citado de Celso Emilio que fala da lingua proletaria do meu pobo que eu falo porque sí, porque me peta. E a terceira e última razón é que esta lingua que estou a falar agora é a mesma que se fala nas rúas de Lisboa, de Río de Xaneiro, de Luanda e de Maputo. É a lingua que falaran Rosalía, Curros e Pondal, Manuel Antonio, Castelao e Otero Pedraio, mas é a lingua que falaron e que escreveran Fernando Pessoa, Joao Guimarães Rosa, Mia Couto ou Pepe Tela. Para min é un motivo de orgullo, orgúllome desta lingua e por iso é que agora mesmo estou a falada. Vale? Perfecto. Vale. Mellor non podía ser.